Nos poucos días que levamos do 2012 xa son 3 as mulleres asasinadas a mans das súas parellas en España. Unha cifra arrepiante, xa que tan só levamos 10 días deste novo ano. Para concienciar os máis novos deste problema, tratar de evitalo e erradicalo, o Ministerio de Interior, en colaboración co de Educación a través do Plan Director, está a levar a cabo unha serie de charlas nos centros educativos. Hoxe estiveron no IES Valdoasma de Chantada. Na charla os alumnos coñeceron casos reais de violencia de xénero e tamén ollaron vídeos onde se fomenta a desigualdade de sexos, situacións e violencia que tamén están presentes nos centros escolares. Violencia de xénero, violencia de todo tipo. A xente nova ten moi arraigada a violencia. Ademais, estabas facendo aí uns comentarios que a violencia está presente en moitos usos cotidianos. Sí, mesmo nas cancións infantís. Hai unha canción que Don Federico que di: Don Federico matou a súa muller con 7 coitelos de un alfiler. Don Federico matou a súa muller, la hizo picadillo y la echó en la sartén. Es un juego de palmas que cantan las niñas de 4 años, a día de hoy. Como podemos evitar isto? Educación, concienciación e insistir mucho en que violencia de género es malo, que eso no es una relación de amor, sino todo lo contrario, y que eso tiene que erradicarse ya. E como responden os rapaces ante estas charlas? Bueno, hai un pouco de todo. Por lo menos vanse pensando. É distinto, porque moitas veces, o sea, o contexto é distinto, os rapazas aos rapaces. Os rapaces a veces sintense agredidos. Eu intento decirles que non, que realmente é un problema que nos afecta a todos. Porque ti como rapaz podes empezar unha relación cunha rapaza e o exnovio agredirte, como ten pasado xa estes días. Ou ter un fillo, como xa está pasando, e que cho maten tamén. O sea, isto é algo que nos afecta a todos e a todas. Todos temos irmáns, todos temos familia, todos temos primas, amigas. Pode ser en calquer momento, en calquer lugar. Polo que a mellor arma é denunciar ante posible advertencia de malos tratos e, como non, si se están a sufrir. Denunciar, sempre. É o que eu lles insisto aos pequenos. Hai que denunciar, porque senón caben dúas posibilidades. Unha, que non te podamos protexer, e outra, que se repita a acción. Se queda impune e non se castiga, esa acción vai se volver a repetir e vai tocar a outra muller.